Hola, bos días, estamos aquí con José Manuel da Cuña Babarro, nado en Mariña Mansa, Ourense, que vai contarnos unhas lendas e curiosidades da Praza Maior e das Burgas, e tamén pode contarnos algún costume que tiña el de cativo. Bos días, José. Bos días, Artús. Gracias por invitarme. Espero non ser moi extensivo nas miñas respostas, o sea que, por favor, interrúmpeme cando vexas que me estendo demasiado. Vale, moitas gracias. Imos comezar coas preguntas. Primeiro imos falar dos costumes de Galicia, que é principalmente o tema que imos tratar nestas entrevistas. E comenzamos cunha pregunta moi importante, xa que nesta época vivimos que os costumes galegos estánse perdendo. E pregúntate, coñeces algún costume que cando eras ti cativo era moi importante, agora xa non existe ou quedou olvidado? Pois mira, unha das cousas que máis me extraña é que seguramente é produto das innovacións tecnolóxicas, da premura e das prisas da xente, era a convivencia. A convivencia, pero non ante un aparato de cine ou de televisión ou de radio, non? Senón as relacións sociais que tiñamos ben entre os nenos ou ben cos adultos. Entre os nenos, estou falando de cativos de 10, 11 anos, pois nós tiñamos un costume que era contar chistes, simplemente contar chistes. Reuníamonos, ademais, nun portal, ou daquelas os portales non tiñan pechaduros, estaban totalmente abertos, e reuníamonos, como chovía non podíamos xogar ao fútbol, o que facíamos era contar chistes. Desos chistes sempre alumbraba unha sensación de confort, sobre todo de camaradería, non? E tamén hai que ter en conta que cando eu tiña 10 anos non había televisión todavía, estaba empezando, estaba nos seus albores, entonces pois non quedaba máis remedio que inventarse. Os nenos por naturaleza teñen que xogar, non? Pero xogábamos xuntos e xogábamos a contar chistes. Entonces pois contábamos chistes e pasábamos un bo rato. E outro costume neste mesmo aspecto de social era os contos dos maiores, non dos pais, porque normalmente os pais non tiñan cos fillos esa relación de tranquilidade, de contar contos, de contar historias. Normalmente eso radicaba e levabas hasta os abuelos. Eu o meu abuelo non o conocín, pero a miña avoa tuve a sorte de disfrutar non só dos seus contos, sino tamén da súa comida. Cando ti eras cativo, que facías no magosto? Facíades magostos na tua familia? Bueno, os magostos era unha forma de liberación, non era unha festa familiar. O magosto nunca, cando eu era neno, non era unha festa familiar. Ora trocouse, ora sí, ora casi é unha festa familiar. Pero eu cando era neno non era unha festa familiar, era unha festa de amigos, era unha festa de parranda. Era unha festa, ademais, que era importantísima sobre todo nos albores da pubertad, non? Que era onde, pois, estabas no monte, había lume, había castañas, había viño. O viño era unha especie de brebaxe común, non estaba penalizado, porque de neno, pois, ao tempo que a miña abuela me contaba esos contos que falábamos, pois dábame ao mellor pois un pouco de pan con viño e azúcar, non? Entón o viño non estaba demonizado. Eu recordo estar no monte a facer lume, estar co viño e facerse de noite, baixar de noite do monte. Claro, nese momento na pubertad, onde a xente reúnese pois 15 ou 20, como éramos entre nenos e nenas, pois é un momento moi máxico, porque van aflorando as emocións, os sentimentos propios do sexo, non? Era un momento moi esperado por todos os mozos e todas as mozas da miña edad. Unha festa que sí que era familiar, agora en día tamén o é o Nadal. Pregúntoche se festexabades o Nadal na tua familia e se ia algún tipo de ser a tua casa, non sei, o apalpador, os Reis Magos, Santa Claus. Bueno, do Nadal, nós somos a festa principal do Nadal, cando éramos nenos, evidentemente, eran os Reyes Magos. O Papá Noel non existía, nin siquiera, é que non só non existira, é que nin siquiera sabíamos dil. Eu daquelas leía
cando era neno, pois leía unhas publicacións que eran El Jabato, El Capitán Trueno, e pouco máis, eran hazañas bélicas. E recordo que no de hazañas bélicas, como era unhos cómics que reflexaban ou contaban os episodios de guerra entre os americanos e os alemás, pois había algunha referencia, pois na época do Nadal, cando estaban en guerra, pois algunha referencia a Santa Claus ou a Papá Noel. Pero a min sempre me extrañou moito, o sea, non sabía nin como era. Eu cheguei tarde a coñecer cual era, por exemplo, a vestimenta do Papá Noel. Eu con 10 anos non sabía que había un tipo gordo, aparentemente Papá Noel é un tío gordo de traxe roxo e gorrito así blanco, non? Con barba. E moito menos o de Santa Claus, que vai cos trineos, non? Eso eu non o descubrín hasta moi tarde, hasta os 15 ou 16 anos, que había outras formas de festexar os reyes, non? Sempre pensei que era os reyes, porque eu son da época onde a religión única e exclusiva era pois a católica, e a católica pois eran os Reyes Magos, non? Non había outra sorpresa máis que os Reyes Magos. E o Nadal e a Noite Boa celebrábase tamén en familia, pero era unha festa máis que familiar, era unha festa religiosa, Costumes galegos víronse en parte afectados polo franquismo, entón preguntache que ti vivíchelo, que tipo de censura había os costumes galegos na época do franquismo? Bueno, na época do franquismo o máis represor non, porque era autorrepresión o que tiñamos realmente. Eu non recordo a policía reprimindo, por exemplo, os carnavales ou Entroido, non me acordo deso. Non me acordo que a policía perseguira a xente que iba disfrazado ou que celebraba o Entroido. Pero si é certo que non había Entroido. Por que? Pois, por o mellor, por autocensura, non? O Entroido limitábase a círculos sociais, non? O sea, nos círculos sociais, como era o liceo, como era o círculo de artesanos, nestas sociedades normalmente de artesanos, que eran medio burguesas ou semi-burguesas, porque Ourense nunca foi unha cidade burguesa, de mente sí, pero de cuartos non? Pero sí, había, pero esa era unha forma, non de represión, sino de censura por parte da propia xente. A xente non celebraba o Entroido, salvo nas zonas do rural de Laza, de Xinzo, pero eu non tiña tampouco noticia de que en Xinzo hubiera pantallas, ou que en Maceda hubiera felos, ou que en Verín hubiera o cigarrón. Non recordo tampouco esas figuras de carnaval, de Entroido. Moi posiblemente reprimidas, eso sí, polo o que sí estaba claro, que había dous traxes, porque había xente que se disfrazaba pola calle, ainda que chamábamoslle mascaritas, non? E a xente que iba disfrazada pola calle, había dous traxes que estaban prohibidos, que era disfrazarse de cura e de guardia civil. Agora cambiamos o tema, ti que traballas no Concello, pola zona da Praza Maior, das Burgas, digoche se de pequeno ou de mozo, cando non traballabas no Concello, aínda que leves moitos anos, ias coa tua familia, cos teus amigos, dende Mariña Mansa até as Burgas ou até a Praza Maior, ou se ías regularmente ou só en ocasións especiais? Pois mira, as Burgas sí, pero íbamos non por lecer, senón que íbamos por obrigación. Non sei por qué, pero a miña nai sempre a auga da Traída, que sempre foi unha auga moi boa, da cidade de Ourense sempre foi unha auga moi boa da Traída, unha cidade da auga. Pero, sin embargo, a miña nai, pois, tiñalle moito aprecio a auga das Burgas. Eu recordo de ir cunha garrafa á fonte das Burgas, coller a auga, esperar a que enfriase, pois, para despois tomala. Era unha auga moi pesada. Eu recordo que, inda que se enfriase, logo despois a auga era moi pesada. A min gustábame máis a auga do grifo, ou incluso a que podíamos beber directamente do río Miño, cando non había presa, non era unha... O sea que non recordo a Burga como un centro, digamos, de peregrinación ou un centro de ocio, non? Recordo a Burga
como unhas augas que íbamos a coller pois para logo despois enfriar e bebelas. Eso sí. Preto das Burgas está as piscinas termais, a piscina termal que hai aí, que ten unha gran importancia hoxe en día, ten unha atracción turística, e pregunto se habiches construir, e se habiches canto foi. Pois sí, ven a construir e sufrir tamén as súas consecuencias, porque eu, como dixeches, traballo no Concello, aínda hoxe, cando se fixeron as piscinas que se fixeron, é un dos logros dos varios e moitos logros que do goberno bipartito que foi eliminado. Digo eliminado porque a forma na que caíu o goberno non foi ortodoxa, senón que foi máis por cuestións impropias da xestión administrativa, non? Bueno, a piscina das Burgas é un mérito do BNG. O sea, era o BNG o que realmente promoveu, foi unha gran idea, de feito, pois están cheas, bueno, eu cada vez que paso por ali, sobre todo no inverno, vexo unha afluencia de gente importante. Foi un rotundo éxito no aspecto da súa idea, vamos. Está entre a Burga de Arriba e a Burga de Abaixo, está no centro da ciudad, ten unhas instalacións modernas e moi boas. O único que precisa pois é unha boa xestión. Contando lendas da Praza Maior, dixéchesme un día que había no Museo Arqueolóxico un balcón onde se asomaba o bispo, que era un museo arqueolóxico onde estaba o antigo bispado, se non me equivoco. Se ti sabes por que se fixo ese balcón situado no Museo Arqueolóxico, e por que o fixo o bispo? Pois mira, si ese balcón, aínda que é un postizo da casa, realmente o balcón non existía, ese efectivamente, como tú ben dices, era o bispado. Bueno, era o bispado, pero tendo en conta que Ourense, aínda sendo unha ciudad real, sin embargo, a delegación da realeza non recaía nun señor, senón que recaía no bispado, recaía no clero. Foi máis tarde cando xa veu un correxidor. De feito, a plaza do correxidor, onde xa está a plaza do correxidor, ali é onde vivía o correxidor. Bueno, cando se enfrentou o poder estatal co poder laico, o sea, o correxidor co poder eclesiástico, pois viña dado porque a actual sede da Plaza Maior está como edificio principal o Concello. O Concello ten unha balconada e desde esa balconada pois era onde o alcalde e as autoridades civiles facíanse visibles diante do pueblo. As festas, normalmente, as autoridades civiles enmarcábanas na Plaza Maior para facer ostentación, ademais, do poder civil, non? De algún xeito o bispado, tal e como o vemos, ocupa unha fracción moi pequena da Plaza de Abastos. E máis, está retranqueado con respecto á fachada da Plaza Maior, co cual a incidencia que ten o bispado o que é hoxe o Museo Arqueolóxico é unha fachada que non chega ao mellor aos 10 metros de vista á Plaza Maior. Pero tiña un inconveniente moi grande, e que non tiña balcón, de tal forma que non había posibilidade de facerse visible. A autoridade eclesiástica pois tiña que estar recluída nos seus aposentos, mentras a sociedade civil pois manifestábase na Plaza Maior pois cas súas algaradas e as súas festas, non? E o poder civil facíase visible ante eles como organizadores desos festexos, deses momentos de ocio, que tamén apreciados eran pola ciudadanía naquel tempo, non? Entonces o poder eclesiástico pois con idea política, porque o poder eclesiástico hoxe xa non tanto, pero naquel momento facía política, porque era un poder, como poder tiña que manter un estatus, pois fixeron o balcón, o actual balcón do obispado, que xa che digo, é un postizo que lle engadiron ali, que ademais é bastante ostentoso,
para que as autoridades eclesiásticas, ao tempo que salían as autoridades civiles, eles tamén se puderan manifestar e facerse visible nos momentos de ocio do pueblo, o sea, que o pueblo vira tamén que no momento do ocio as autoridades eclesiásticas tamén estaban presentes na súa vida, non? Era unha forma de facerse visible e de manifestarse, non? Entón quedamos que o balcón era para facer visible o bispo. Sí, o poder eclesiástico, máis que o bispo, o poder eclesiástico. Pois moitas grazas por estes datos, que creo que pouca xente podería falarnos tanto e tan extendido da Praza Maior, das Burgas e dos costumes de Galiza. Moitas gracias, José. Quedo a túa disposición e se queres abundar máis sobre o tema, hai dous libros importantes, unha de Olga Gallego, parece moi interesante, e outro do Patriarca das Letras Gallegas tamén.